Ben, basicamente nós temos unha páxina web que trata, chamase Punta e Volta, e falamos un pouco de cuestións de música e de baile. Temos música, temos baile recollido, pero aparte deso, preguntar por que se canta, por que se baila, e como se transmiteu isto, e como non se transmiteu moitas veces, non? Entonces, hoxe vimos aquí, normalmente non facemos así moito isto, pero que queremos crear un pouco un pequeno debate ou un diálogo entre elas e vós, de que lle preguntedes como facían elas para bailar e como se fai agora, porque bailar non é só aprender puntos e reproducilo. Bailar ten moitas máis cousas e ten un contexto que elas saben moitísimo e que moitas veces temos total descoñecemento e témolo na casa, non? Porque, non sei, é que non vos vexo nada, é así un pouco incómodo, pero cantos de vos tedes abuelos e abuelas que tocan e bailan? Mira, unha, dúas personas. Pois seguro que bastantes máis facían e non sabemos, porque iso é o que pasa, non? Nos isto arrancámolo un pouco por contos que nos foron contando, por exemplo, Xavier Díaz, non? Que toca e ten moitas recollidas feitas, e unha vez que fixo moitas recollidas douse de conta que súa abuela bailaba e el non o sabía. Entón moitas veces é isto, aquí hai unha nena que súa abuela tamén baila, non? Sí, sí. Bueno, hasta aí. Entón imos empezar nós facendo preguntas e esperamos que despois vos animedes tamén a lanzar as vosas. Entón temos a sorte de estar aquí con Benedicta, María e Lelucha. Queríamos que nos contasen un pouco sobre, empezando por Benedicta e por Lelucha, que nos contou aquí Chus, que anda no público, que é gran amiga vosa, que organizabades as ruadas en Muiño, de onde sodes vos. Non sei se nos podes contar un pouco como facíades. Mira, primeiro hacíamos os labores da casa de noite e logo para irmos ao domingo como ríos pois o domingo facíamos os labores da casa antes de marcharmos para o baile, porque aos domingos juntábamos todas as veciñas todas para facer o baile nunha torre que chamábamos, era por abaixo, en vez de ter cemento tiña barro, e iso, bailábamos ali, xuntábamos o lugar do Coto, as abellas, varios lugares, e bailábamos, tocábamos a pandeireta e bailábamos. Primeiro tocábamos 2 ou 3 e bailábamos demais. Viñan mozos, os mozos que tiñamos, viñan outros máis de que querían estar no baile, que lle gustaba estar no baile, e estábamos hasta as 12 da noite, desde que tiñamos todo recadado, estábamos ali hasta as 12 da noite. E depois aquí tiña un mociño, marchaba con el. Claro, porque outro sitio non tiñamos. E depois, algunhas veces, algunhas estaban con el as portas, un anaco, e outros, pois, cada un collía polo seu camiñinho. Sí. Non chamábamos nada, xa sabían que o domingo que había baile sempre, e os mozos que viñan de Meanos, de Serramos e de aldeas de cerca de nós, de Baíñas, de por aí, de moitos sitios, de Andomil, e iso, non chamábamos nada por aí, viñan eles. María, igual, era máis ou menos o mesmo. Íbamos pedir o sitio do baile aos bonos deles. E entonces, despois, bailábamos ali, eso, aquí tiña mozo, como di Lelucha, bailaba con mozo, senón bailábamos uns cos outros. A que nos gustaba tocar, mas do tempo xa tocábamos, xa non había algunhas que non dicían que non sabían tocar porque querían bailar seguido. Así que era así unha cousa parecida, as que tiñan mozo e eso, outras que non tiñan, ainda que o tuvesen, os pais non querían que os levásemos á porta, e tiñan que marchar, e estábamos un pouco no baile depois a casa. E así, non hai máis.
Mira, a tocar a pandeireta, eu empecé a tocar a pandeireta de 6 anos, menos, porque había unha prima que lle morrer, era logo quedara máis. Tiña morrer a nai, criando meus pais, e cando íbamos co carro daquela non había tratores, nin había carreteras, nin nada. As vacas sabían andar dereitas polo camiño, botaban a corda atrás, e íbamos no carro, ela dicíame a canción, e despois eu axudáballe a cantar. E xa fui a con quen aprendín a tocar a pandeireta, e xa fui así desde moi nova, e despois xa, como te digo, cando facíamos as ruadas que facíamos daquela, máis o tempo, tocaba eu a máis outra compañeira, a pandeireta tocábamos seguida, máis cantábamos. E as outras bailaban. Non nos importaba. Eu teño menos que contar, que son máis nova que elas. Eu aprendín a tocar cos platos de porcelana que había antes, coas latas de sardiñas, que era o que tiñamos. E estaba pola casa, pois por aí, aprendendo así. E cando iba a ruada, que iba como elas, claro, a ruada, que era o que había, pois aprendíamos ali a conta unhas das outras do que víamos. Profesoras non tivemos que aprender así de bueno a bueno. E logo despois, pero elas preguntábase como facíamos para avisar. Pois procurábamos moito ir á misa para encontrarnos cas mozas da parroquia. Cando salíamos da misa dicíamos, bueno, ímos á feira de Veiñas, ou ímos a Santa Comba, ou ímos a San Antonio de Brandomil, ou a donde fora. Pois sí, pois vamos. Bueno, pois a que hora salimos? Ás 5, que daquela viñamos ás 2, polo moito tiñamos que estar na casa, ou a 1:30. Bueno, pois que primeira sala, un aturus, un agrú. Estábamos un agrú, ás 5 sentámonos no couto, na iglesia ou no outro lado. E despois un agrú. Mira, xa están as outras esperando, vamos. Pero nós rapidamente a carreira, preparar e facer o traballo todo e marchar, porque non nos deixaban ir sin deixar o traballo feito. Despois, como ben dicían elas, a que tiña mozo viña con el. E despois, se nos queríamos ver outro día, había a costumbre de que o jueves chamabanlle día da pesa, que viña o mozo, e tocaba xa a porta, e salías, e falabas con el se querías, e se non dicíalle, mira, vaite para casa que non podo falar contigo. Era así a vida aquela. E entonces os pobres unhas veces marchaban enfadados, outras veces contentos, pero bueno. E o domingo viñan porque xa sabía que había ali, xa non era a vida así. Pero bueno, me gusta a vida que levan agora tamén, porque polo menos andan en coche. E nós andábamos sola, andábamos andando cos socos. E chegábamos a unha festa, os zapatos nunha bolsa e os socos nos pés. Chegábamos a unha festa, quitábamos os socos, puñíamos os zapatos e escondíamos detrás dun toseiro. E cando viñamos para casa volvíamos a poñer. E a vida era moito máis difícil que agora. Andábamos en máis pandilla, non marchábamos unhas sin as outras, pero era máis esclava. Mellor vida tiene la hora, hombre, si se podedes así. Tedes algunha preguntiña por aí abaixo? Levantade mans. Había algún aquí? Boas noites. Decías que organizabas as ruadas. Que pasaba cando a muller se casaba? Casantes e cavantes. Ai, cada mulher casada. Pois, queres que te diga a canción? Solteirinha non te casas, non deixas a boa vida.
Eu non sei se unha casada que chora de arrepentida. Casastes te acabou a traballar e xa non haber baile, nin haber baile, nin festas, nin nada. Pois xa non me acordo, que xa hai moitos anos. Pois sí, día da Santa Margarita. Mira, vou-te dicir, estábamos á misa e tocou a banda, que tocaba a banda gallega fora. E eu, máis unha compañeira, que como sempre amigas, salimos a bailar, salimos da capilla e salimos a bailar. E entón estaba ele ali. E cando tiña 17 anos, pero daquela non se podía ter moza esa idade. E despois tardamos ainda moitos anos en volvernos a ver. Surgiu eso. Tardamos moitos anos. Despois xa era o irmán del panadeiro e fomos buscar pan, mandaron buscar pan, que tiñan homens a cerrar un balado. E estaba ali no prado, no camiño, xa quedamos en verdes. E despois xa fomos seguindo pouquinho, empezando pouco a pouco, non así a correr. Está aquí descubrindo a vida José Ponce Colorado. Ai, que... Pois fui así, fui. Eu fui buscar pan na égua, e ele saliu ao camiño e dixo, podemos nos ver outro día. Pois xa pasaran anos no medio. Daquela non se podía ter mozo de nova. Eu, cando nos vimos, ainda non tiña 17 anos. E agora, para agora xa son vellas, pero daquela non se podía. Bueno. Preguntas por aí? Algo? Hola. Cando ven na televisión ou en calquera sitio, que agora hai moitos sitios, así xente que baila ou xente que toca, vense así, recórdalles a cando facían de novas, ou ven que é unha cousa distinta, ou como ven? Se cando vedes na tele xente bailar así, é como que facíades antes ou que É moi distinto daquela, moi distinto. Agora xa cada un... Mandan elas a máis cerdos. Agora non é... Antes non había nada parecido ao que fan agora. Mandaban eles todos. Era o que eles querían, eso, pero agora non é... Bueno. Ai, sí. Antes as novias iban todas de escuro, todas de roupa negra, todas tristes xa. Non iban alegres. Pero en concreto, por exemplo, cando ven os bailes no luar e en programas así, eran como nas vosas foliadas. Bueno, no luar hai moitas parecidas a que eran antes. Moitas xa copiarían de antes, Era a idea. No luar, sí, pero noutro, nas de sempre, agora xa non fan foliadas así nos lugares, nas parroquias como se facían antes. A ver se conseguimos hoxe que sea como as danzas. Xa marchan no coche, xa van por onde poden. Claro, aquí estaban comentando que ahora cando ven o luar ven moitos puntos que facían elas e moitas cántigas delas. Claro. Non hai máis. Como imos aquí?
Hasta